Ola a todas e todos. O tema de hoxe é a detección e intervención da violencia de xénero dentro do ámbito da enfermería. Eu son Celsa Perdiz, son traballadora social desde hai moitos anos nun centro de planificación familiar con mulleres e hoxe temos como convidada a Mar de la Peña. Mar de la Peña ten unha experiencia longuísima en violencia de xénero, é dicir, ten formación e ten experiencia de moitos anos e é enfermeira. Ademais deso, é a coordinadora do Grupo de Traballo de Violencia de Xénero da Consellería. Como estás, Mar? Bos días, encantada de poder participar nesta entrevista e, sobre todo, encantada de que me fagas ti a entrevista. Para mí é un privilexio. Igualmente encantada. Mar, moitas veces, a enfermería ten unha posición privilexiada no campo da saúde porque ten unha cercanía moi importante cas mulleres e, ademais, de forma moi frecuente. Pero, sin embargo, existe a idea de que a violencia de xénero é un tema de médicos e médicas. Dinos algo neste sentido. A ver, é importante suliñar que a enfermeira na atención primaria é unha das profesionais que está sempre en contacto cas mulleres ao longo da súa vida. Pode ser que desde a infancia, a adolescencia, na madurez, ela vai acompañar as mulleres ao longo da súa biografía, non? Isto é unha razón polas que temos o privilexio de traballar cas mulleres, pero además temos a oportunidade de la detección. Por qué? Porque calquer cambio que haya na muller, na súa saúde, nas súas preocupacións, temos a posibilidade de darnos conta de que está a pasar, non? Por que esta situación e por que temos esa oportunidade? Porque a enfermería traballa desde o biopsicosocial e esa intervención biopsicosocial nos permite ter o coñecemento e a base de unha boa participación na biografía e bioloxía da persoa que atendemos. E, polo tanto, temos que saber que, como traballadoras que somos da saúde, estamos sempre no momento oportuno para a detección e, sobre todo, para o traballo no equipo co persoal da medicina, tanto médicos como médicas. E, polo tanto, temos un papel fundamental na detección da violencia de xénero como un problema de magnitude importante na saúde das mulleres e na saúde da poboación, porque unha muller que sufre violencia de xénero está vivindo esa situación é unha muller tremendamente vulnerable para a súa vida persoal, na vida dos seus fillos e os ten, e na vida da súa familia. E, polo tanto, isto é moi importante, este mensaxe é importante. A enfermería ten un papel fundamental na lacra que significa a violencia de xénero nas mulleres. Falas desa oportunidade que ten a enfermería de acompañar a muller en todas as fases do ciclo vital. En este sentido, podemos decir que hai certos momentos da vida das mulleres onde hai maior vulnerabilidade para sufrir violencia de xénero? A ver, a vulnerabilidade da muller na violencia de xénero é desde que é muller. O simple feito de nacer muller nos pone nunha situación de poder sufrir violencia de xénero en calquer momento da nosa vida. E, polo tanto, isto é unha premisa que temos que ter presente. Cando é maior a vulnerabilidade? Cando a muller queda embarazada, o embarazo é un factor de risco importante porque a súa parella pode pensar que va a perder o dominio da muller e que ten que loitar contra un ser novo que a pode quitar. E, polo tanto, o embarazo é un detonante importante neste tema. Pero máis importante todavía é, nestes tempos que temos, a violencia que están sufrindo adolescentes no día a día. É dicir, teñen relacións patolóxicas, relacións cuyo modelo de intervención ou modelo do que aprenden é a pornografía e o máis doado que temos que ter en conta é que as adolescentes nútrense elas mesmas do coñecemento das relacións e, polo tanto, teñen relacións que podemos definir como patolóxicas porque non ten unha base afectivo-sexual na súa base de relación e, polo tanto, é un conflicto permanente e que pode desencadenar violencia de xénero en calquer momento das súas vidas. A adolescencia é un factor a ter en conta para as enfermeiras de atención primaria.
é un momento de intervención, de acompañamiento na afectividade sexual para que podan ser elas mesmas donas do seu eu máis importante. A túa resposta lévame a facerche a seguinte pregunta. A enfermería ten un papel fundamental na intervención comunitaria, e neste sentido penso que é importantísima a prevención. Que papel tería a enfermería en este sentido na intervención comunitaria? Na intervención comunitaria temos un papel importante no que é desde o momento que temos a posibilidade de participar no plan de saúde do neno san. Por que razón? Porque se somos capaces de acompañar e acompasar a noso coñecemento na materia de violencia de xénero, que, como todos sabedes, o máis importante é a formación, ter coñecemento de que é a violencia de xénero, se temos esa oportunidade como é acompasar e acompañar os pais no plan de atención ao neno san, nós podemos acompañarles indicando que pasos teñen que dar no afectivo sexual e dando pie a como deben ser os vínculos, como debe ser a afectividade e intervindo naqueles casos en donde vexamos que os pais non alcanzan esa formación e darla nós como profesionais da enfermería que estamos capacitadas para facelo. Pasando ao campo da intervención, dinos cales son aqueles síntomas que poden alertar a unha enfermeira sobre un posible caso de violencia de xénero? Aqueles signos que podemos apreciar na consulta. Na consulta podemos, cando temos unha muller, temos o privilexio que dicía ao principio da entrevista, nós acompañamos a muller na súa biografía e, polo tanto, temos a capacidade de darnos conta cando hai cambios na súa actitude, no seu discurso, na súa demanda de atención e, polo tanto, cando empezamos a ver cronicidade en situacións que non deberían producirse. Polo tanto, nese aspecto, nós temos que tener a capacidade de ver en aquilo que non hai palabras. Escoitar no silencio das mulleres. Esa escoita no silencio, esa escoita de aquilo que quero decir, pero non digo, as enfermeiras e os enfermeiros temos a capacidade de poder preguntar que está a pasar, por que tantas consultas. As mulleres acuden moitísimo máis á consulta de atención primaria que aos servicios de urxencias, pola súa propia actividade doméstica e profesional e persoal. Estas situacións nos permiten darnos conta de que algo está a pasar e, polo tanto, o que temos que hacer é darnos conta desos hitos que van modificándose na súa biografía de saúde e de enfermedade. A relación de confianza que ten unha enfermeira ou un enfermeiro cunha muller é de moita maior intensidade que pode establecer calquer outro tipo de profesional en atención primaria. Crees que isto é importante para facer este acompañamiento na decisión das mulleres? É fundamental establecer os vínculos ca muller con la que a la que acompañamos, a muller que acude a nós por distintas situacións que poden ser desde a intervención nunha cura porque temos un vínculo de traballo moi próximo e de confianza. Ese vínculo de confianza a veces é aquel que permite a muller contarnos as cousas que están a pasar e que non conta o médico, por exemplo, vale? Entón, ese vínculo é o que temos que traballar. Ese coñecemento da muller é o que temos que traballar desde a enfermería da atención primaria. Bueno, xa para rematar, pediríache que deras algún consello a aquelas compañeiras e compañeiros teus que non se atreven a intervir, que se inhiben na intervención en violencia de xénero, para que a partir de hoxe den un paso máis e sean sensibles a este problema. A ver, o único consello que podo darles é o primeiro de todos é que se formen. A formación é básica, saber de que estamos a falar, saber como temos que intervir, coñecer a situación que viven as mulleres e os seus fillos e aquelas persoas que dependen delas na familia e, polo tanto, a partir da formación, intervir. Intervir con dúas preguntas que sempre decimos que son o screening. Que pasa na casa?
Que podes contarme? Ha habido algún cambio na relación? Esas dúas preguntas nos abren un espectro importantísimo e un abanico de coñecemento das mulleres que están a sufrir unha situación de violencia de xénero. Por lo tanto, o resumen sería formación, acción e adelante. Moitas gracias, Mar. Pois aquí rematamos. Espero que vos fora de utilidade a entrevista de hoxe.